De xeito provisional, atendendo un informe elaborado pola policía local. A circulación no Camiño Real será de sentido único, dirección a Pobraboiro, establecendo ademais a entrada polas inmediacións da Mercé. É un cambio temporal que o Executivo local xa lle notificou previamente á veciñanza do lugar. Moitos dos cales xa lle solicitaran este cambio ao Concello. Consiste en facer este camiño de dirección única, sentido Pobraboiro, decidimos facelo dunha maneira especial. Decidimos comunicar aos veciños que íamos a facer mediante unha carta. Imos colocar unha señalización circunstancial de señais que non estén fixas, é dicir, que se podan retirar. E despois de 3 semanas faremos unha consulta veciñal a ver que lle parece a medida. Segundo explicou o propio alcalde Xosé Lois Piñeiro, o cambio busca mellorar os problemas de fluidez de tráfico na zona, debido á estreiteza da rúa, que impide o paso simultáneo de 2 vehículos. Xa sabemos tamén que hai algún camiño que conecta con esta vía que ten dificultades en sair na dirección Boiro e que, por tanto, vamos a ter que acondicionalo para que o fagan sen dificultades. E recordar que a saída hacia Pobra, no sentido contrario, non está permitida. Na C305 hai unha línea continua, por tanto, a dirección hacia Pobra non se podría facer realmente, non? Sempre habría que vir hacia a zona de onde estamos agora para salir e incorporarse a C305 neste punto uno seguinte. Por lo tanto, en unha medida para evitar ese cruzamento na C305 que non está permitido, que é inseguro, que causa risco. Está previsto que no prazo dunha semana se realice unha nova consulta aos veciños da zona para analizar o seu nivel de conformidade con respecto aos resultados desta medida. Tamén se recollerán as propostas que teñan que ver en materia de seguridade viaria na zona.